Boa tarde a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Onte, cando me atopaba na frialdade de unha habitación dun hotel na cidade de Ourense, de súpeto chegoume unha mensaxe que encheu de ledicia unha tarde que non era agradable porque nuns minutos despedíamos a un gran amigo. Esa mensaxe era un precioso poema, escrito por un home que se fai chamar o poetiña de Asneiro, pero que todos sabemos que é o gran poeta de Asneiro, dise magnífico paraíso natural do que o mestre Avelino disfruta sempre que pode. Eu hoxe, xa dende o meu paraíso particular, tentarei de poñer voz a esa maravilla. Primavera no Asneiro. Que sorriso coma onda chegoume nun bocado, coma unha doce pomba arrolando nun carballo. As flores asoman cores, ervas con arrecendo, margaritas van nacendo entre pétalos e amores. Vermellan as amapolas, espértase o abellón, e no seu zunido leve vai debuxando canción. Bailan tenros valses lentos as douradas bolboretas, elevando no silencio as súas danzas inquedas. Entre as barbas do ceo nunha nube se arreboa, mentres tímido o gran rei coa súa ollada se asoma. Amence o mundo de novo, de primeira luz vestido, e no asneiro rebuldeiro voa un sono renacido. Revolotea na beira o cabaliño do demo, e no seu voo se escribe un latexar doce e pleno. Regresou por fin a risa, e ledicia e súa cor. Xa chegou a primavera, xa volveu o noso amor. Moitas grazas, Avelino.